Todos cantos traballan no mundo da cultura galega, os que exercen un liderado intelectual e os modestos obreiros do espírito, teñen plena conciencia de que están servindo aceitadamente a mentalidade social da que son membros integrantes. Salvador Lorenzana, citado por Camiño Anoia no libro Francisco Fernández de Riego, ao meu xeito de ler. Moi boa tarde a todos e todas, amigos e amigas, como di Julián. Bueno, pues encantado de estar aquí, é un placer estar acompañando e presentando aquí a Camiño na súa conferencia titulada Don Francisco Fernández de Riego, mestre da miña xeración. Aquí quero agradecer, bueno, a deferencia que tivo para acordarse de mí, neste acompañamento, sabe que a quero muitísimo. Sirvan tamén estas primeiras palabras de agradecemento para todos os que aquí estades hoxe compartindo pois este acto e as que acompaño co desexo de que sea un acto ameno de achegamento a don Francisco Fernández do Riego na segunda conferencia tertulia que se celebra no IAM e que será, pues, bueno, guiado un poquinho desde a perspectiva persoal e humana que conducirá a Camiño. Iba a decir algo sobre Camiño e xa teño unha presión que non digas nada a min que xa me coñecen, vale? Pero que algo teño que decir dela porque aparte do cariño que lle teño, pues, bueno, a fructífera trayectoria que ten Camiño que de todo sobra coñecido, non? Por súa vida académica, como escritora, como profesora universitaria, tamén como editora e como un longo etcétera acompañado de diferentes responsabilidades ao longo da súa trayectoria, non? Recibiu numerosos premios e distincións que xa non menciono porque para non afondar no mesmo, pero sí, bueno, destacar eso, que profesora emérita na Universidade de Vigo, catedrática de Lingua e Literatura na mesma universidade, que foi directora tamén do Colexio Universitario de Vigo e decana da Facultade de Filoloxía da mesma universidade, que fundou Viceversa, a revista galega de traducción no 95, e que, xunto con outros membros da Asociación de Traductores Galegos, e que durante varios anos foi a directora da mesma. Tamén comentar que un poquinho antes, no 89, pois tamén inaugurou a Cátedra de Estudos Galegos en Nova York con un curso sobre a nova narrativa galega. Tamén colaborou en diferentes revistas como Grial, Verba, a Festa da Palabra Silenciada, o Boletín Galego de Literatura, entre outras. E, bueno, pois a trayectoria de Camiño pois queda moito por decir dela e, bueno, vou a respetar o seu desexo de que non afonde muitísimo máis. E, bueno, o que si destacar que a amizade e o afecto de Camiño, con homenaxeado nas letras galegas este ano, pois está presente, ou vai estar presente ao longo de toda esta conferencia relatorio, non? E que vai estar sustentada en 4 piares básicos que ela vai a mencionar moi ben e que teñen como fío condutor esta conferencia sobre Salvador Lorenzana, Cosme Barreiros, Adrián Solovio, Adrián Sotelo, ou seja, don Francisco Fernández del Riego, da man de Camiño Anoia, centrándose sobre todo pois, nas súas actividades desde as institucións situadas en Vigo, como son a Editorial Galaxia e a Fundación Penzol. Así que, sendo ben mandada por a súa parte, si unha presentación breve, pero moi cariñosa, moi chea de afecto, e co desexo que pasedes un rato moi agradable e ameno e que ese achegamento que se produza. Así que moitas gracias, feliz noite e abre camiño o relatorio. Ben, gracias, María, polas túas palabras, pero, bueno, toda a xente que está aquí xa me coñece en distintas facetas ou en todas as facetas, así que por eso decía que non fai falta que se me presente. Ben, gracias por virdes, é un placer estar con esta xente tan estupenda. Bueno, gracias, en primeiro lugar, ao IEN. Teño que agradecerle porque me chamaran para falar de Paco, que, perdón, que dixo non digas Paco, pero é que para min é Paco. Primeiro, xa vos direi, primeiro foi Francisco Fernández del Riego, depois don Paco e depois xa Paco. Bueno, tuvemos unha fonda relación con él, entonces é un gusto poder falar del. Todo o que vou decir van ser maravillas, pero tamén sei dos seus defectos, así que despois, se queredes, no coloquio, entramos
outra parte. Ben, en primeiro lugar, entonces, gracias ao IEN, grazas a Lucenza, a nosa asociación de Nigrán, que difundiu a conferencia nos medios que ten, e hai xente aquí que se enterou por eso, que soubo por eso. Grazas tamén a Area Loura, que tamén no seu WhatsApp hoxe aparece recordade que hai a conferencia, e outra xente. Grazas a todas e a todos por estarles aquí, porque, bueno, cando unha fala, pois gustalle ter público. E parece mentira, pero eu, despois de tantos anos dando clase, boto de menos poder falar, porque o de escribir pensas e tal, e logo custa máis escribir, pero en cambio falar botas para diante e xa está. Así que, como xa hai tanto tempo que non dou aulas, pois vou hoxe a dar unha delas. Neste ano que hai tantas publicacións, tantas conferencias, a figura de don Paco, de Francisco Fernández del Riego, pois está moi dita, moi comentada, e vai ser moi imposible que eu diga algo novo sobre el, non? O que vou dicir vai coincidir co xa dito por outros e por outras, que uns fixeron biografías sin coñecelo, outras e outros, en cambio, pois sí, falan dun personaxe que trataron e que coñeceron. Fun mirando así, non foi un traballo exhaustivo, pero nas librerías en Santiago fun vendo como os libros, as capas dos libros, o que decían de Francisco Fernández del Riego e este vocativo, diríamos, esta denominación que lle poñían ao lado. O que nunca se rendeu, un loitador pola idea de Galicia, unha gran pluma memorista, o home que valía por 1000, un home irrepetible, etc. Eu mesma, mirando os escritos que fixen desde 1993 en homenaxes e lembranzas, chameille patriarca do galeguismo, mestre e amigo de tantos nós, promotor e antólogo da literatura galega, etc. Estas denominacións, e algunhas máis, como home ponte ou referente do despertar das conciencias, que aparecen non en títulos, sino en intertextos de artigos, pois todos lle acaen, podemos dicir que todos lle acaen ben a este home de tan longa vida que fixo tantísimo traballo por Galicia. Un traballo que, por suposto, non o fixo só, senón xunto a outros que con el traballaron por manter e agrandar a dignidade colectiva da nosa lingua e do noso país. Supoño que ao final, ao cabo deste ano que se lle dedica, o que se escriba, todo o que se escriba, pois comporá unha restra de ideas e de datos que deixarán constancia da figura deste galeguista desde diferentes perspectivas. Ainda que xa está dito, pero quero me remontar a que a súa traxectoria militante empezou en Madrid. Curiosamente, el vai estudar alá Dereito no curso 1930-31. E ali asiste a parladoiros onde hai galegos. Cabanillas era un deles, pero había tamén outra xente, e escoita o que se decía dos galegos. Parece que non se nos consideraba moi ben, el, pois, doille a idea que teñen de nós, méteselle o verme no corpo de que hai que traballar e hai que militar por Galicia. No curso seguinte, que xa el vai estudar en Santiago, os pais instálanse en Santiago porque xa son moitos os fillos que van a estudar, e ali xa se integra no Seminario de Estudos Galegos da man de Lois Tobío, e ademais de
integrarse en ámbitos galeguistas, vai a participar directamente na universidade. Faise militante da FUE, a Federación Universitaria Española, e desde ali vai traballar para espallar a idea de que a lingua galega debe estar en todos os ámbitos da cultura e do ensino. Fanlo enseguida, claro, era un fervello, entón era tamén moi traballador, entra tamén nas mocedades galeguistas e pouco despois xa é secretario e logo parece que Bóveda o chama para que deixe as mocidades e pase ao Partido Galeguista. No Partido Galeguista traballa, son os anos, estamos falando dos anos 32, 33, e están xa elaborando o estatuto e están facendo propaganda e mítines por toda Galicia. El primeiro vai acompañando os maiores a Castelao, tuvo relación con Castelao, con Bóveda, con Gómez Román, con Risco, con Otero Pedrallo, que os maiores, e despois xa lle dan a palabra a él. Xa vai el solo, creo que o primeiro meeting faino en Bandeira e logo no Teatro Principal de Ourense. Debía ser así un piquito de ouro porque as súas conferencias logo, por eso sabemos, reprodúcense fundamentalmente no Heraldo Gallego, que era un semanario de Ourense. Ali van a falar reproducen as súas conferencias e sacanlle polo menos 8 artigos máis que el lle vai mandando. Tamén se reproducen despois conferencias na revista Nós e na Nosa Terra. É dicir que o del Riego está metido en todas as organizacións, os galeguistas aprende no seminario dos saberes de Risco, de Otero, de Cabeza de León, de todos aqueles que traballaban e que investigaban, de Cuevillas, de toda esta xente el vai falar nun libro O Camiño Andado, con moito agradecemento, aparte, logo xa dos libros que lle dedica a cada un, como Ángel Casal, que foi o gran editor da xeración Nós. Ben, deteñome nalgúna cousa, nunha das conferencias do ano 33, que se publica na revista Nós, que se chama Índice Cultural e Artístico do Renacimento Galego, o que facía del Riego, como Risco e como outros, era tratar de mostrar que Galicia tiña un pasado espléndido e que podía ter tamén un futuro espléndido. Entón, para iso, estaban continuamente falando dos méritos dos escritores, da sonoridade da lingua, da poesía, é dicir que aparte de mítines sobre o que había que facer e a política, tamén había moitos traballos, moitas conferencias eruditas de información. Ben, pois neste artigo, que foi unha conferencia en Nós, é un discurso cheo de fervor sobre a importancia da nosa cultura en todos os ámbitos culturais. Dá nomes de escritores, pintores e músicos galegos e defende con entusiasmo as súas producións. E di, frente á hexemonía, hai que defendelo frente á hexemonía española que se apodera da alma dos povos da Iberia. É dicir, que xa nese momento eles tiñan claro que Galicia era unha colonia e que estábamos machacados un pouco por a hexemonía española. En 1934 fala na sede do Partido Galeguista sobre o renacimento cultural e artístico de Galicia, por citar algunhas das súas intervencións. Xa é este estudante de Dereito un orador moi recoñecido, non só dentro do ámbito do galeguismo, senón tamén na universidade.
aos estudantes pídenlle que inaugure o curso 1933-34 cunha conferencia. Publica, aparte del Heraldo Gallego, en La Región, ten 2 ou 3 artigos, El Pueblo Gallego, que leva na sección Verbas da Mocedade, como dixen en Nós, e tamén A Nosa Terra. E, curiosamente, compaxina varios traballos, o traballo do partido, cos mítines, os estudos, o activismo da FUE, que tamén me quero parar un pouco aquí, porque el, desde a FUE, sobre todo, desde o voceiro que tiñan unha revista Universitarios, que trata de galeguizar a universidade. O primeiro número só hai unhas poesías en galego, e no segundo xa este estudante, Paco, pois colle a coordinación da revista e chama os seus amigos, Carballo Calero, Cunqueiro, para que escriban. Todos escriben, Bouza Brei escriben en galego varios artigos, e xa no segundo número a revista saca varios artigos en galego. E el, con un pseudónimo de Adrián Solovio, no fai o limiar, Nuevos Caminos, expón a necesidade de que a cultura do pobo, di que está fora das aulas, se inclúa nos saberes da universidade, e insiste na ausencia de levar o galego ás aulas e os textos universitarios. E, ademais, propón unha serie, moi activista, propón xa unha serie de actividades para cumprir este obxectivo. Bueno, como xa dixen antes, non traballaba solo, había amigos e xente tamén xa galeguizada que traballaba con el, Carballo Calero, como dixen, Antonio Fraguas, Oteros Pasandín, Bouza Brei e Cunqueiro. E, ademais, tamén outro loitador que foi o Luís Seoane, que tamén era compañeiro del nestes anos na universidade, e o pintor Maside, que ilustran a revista. E a revista tamén a vai editar a editorial Nós. Como sabedes, e por estes datos que dei, pois a entrega á causa de Galicia era para aquel mozo unha disciplina, un traballo que tiña un obxectivo que era chegar a que o galego estuvese en todos os ámbitos de uso e que a cultura galega fose considerada. O seu entusiasmo reivindicativo sobre estes aspectos estaba presidido pola esperanza de conseguir o obxectivo. Mais, cando a cousa estaba ben encamiñada, como sabedes, veu a guerra, a sublevación dos militares, e acabou non só coa militancia, senón que lle acabou coa carreira, porque xa no ano 34 conseguira unha praza de profesor encargado de clase en Dereito Civil. Pois inhabilitaron, por suposto, e tivo sorte. Eu a veces penso un home tan presente en todas partes como non foi máis represaliado. Cando lle preguntaba que querías que me fixeran? Pois que fun a guerra, tuve que alistarme. El alistase, efectivamente, estaba en Santiago, alistase no exército dos sublevados e vai por aí polos distintos frentes. O volver, parece que en Santiago que o vixiaban, a Policía Político-Social, e, de acordo cos pais, decide vir para Vigo, que era unha cidade en progreso, e parecía que ninguén o coñecía. Pusos en contacto con Valentín Paz Andrade para ir traballar ao seu despacho, e ali se embarca con 100 pesetas no... Sabedes, non sei, algúns de vos xa sabedes esta anécdota, ou este episodio, métese no tren
e os tres que viñan antes de Santiago paraban un cuarto de hora, media hora en Redondela. Cando se para en Redondela, compra o Faro de Vigo e sabe que acaban de meter na cadea a Valentín por un escrito que fixera en defensa dos obreiros, e el di: a donde vou agora se non está este home, que vou facer en Vigo con 100 pesetas. Pero vai, ao chegar a Vigo, vai ao despacho, ali parece que había un curmán de Valentín que quedara ao cargo do despacho, e dille que se encargue da revista Industrias Pesqueras que dirixía o Valentín, unha revista que nace en Vigo no ano 1923 e que fundara Masó, Carreras Masó, e que nese momento dirixía o Valentín. Ali está o Paco del Riego, que non sabía nada de pesca, pero como parente este parece que el que pide, dice: mira, déxame que eu dedícome a parte das conservas, e co seu irmán que estaba que era abogado, que non sei, un deles, non sei se foi o abogado ou o farmacéutico, que lle dá revistas para que el poida traducir de francés e de español, para que el poida traducir textos e sacar a revista. Bueno, como pode, pois vai sobrevivindo mal, sabedes que o pasa, el conta nas súas memorias, que come unha vez ao día e que vive nunha pensión miserable, porque apenas non lle dan prácticamente nada. Logo, non vos vou a contar, isto está xa nas súas memorias, busca a vida, ten que poñerse a dar clase, dá clase en varios colexios, non pode dar clase efectivamente nun centro público, e, bueno, en algún colexio ten problemas, cando el conta lle digo: bueno, é que eu estou inhabilitado, teño isto, bueno, entonces non o podo contratar. En cambio, no colexio Mezquita, un colexio xa desaparecido, pois sí, diz: bueno, non nos importa, se acaso deixe o del Riego e poña Francisco Fernández e xa está, e así é. E despois, curiosamente, despois de pasado un ano, os do Colexio Labor, que non o quixeran por eso, veñen a buscar. Tal é a fama do Paco del Riego, de tan traballador co alumnado. Hai nunha revista, unha revista de educación, que deste mes, a revista de educación galega, ou algo así, bueno, que saiu este mes, hai un artigo e trae unha fotocopia do programa que tiña del Riego. Foi unha pena de non fotocopiarlo, poñelo aí, de todo o que facía nestes anos en Vigo. El veu a finais do 39 para Vigo, pois no 40, 41, 42, nos primeiros anos 40. É increíble, desde as 8:30 da mañá poñía dar clase no Mezquita, ás 9:30 ir ao Labor, a clase desto, tal, ir ao despacho, estar no despacho hasta eso, só tiña a hora de comer, e logo pola tarde exactamente igual. E hai un momento, non sei en que ano foi, que incluso con un amigo, como os cartos non lle chegaban, montan unha especie de pasantía, que decimos en Santiago, unha academia para repasar as clases a xente que necesita. Ben, outro episodio xa a partir do ano 45, 46, trata de reconstruir o Partido Galeguista. Bueno, pois hai que ver, fai unha chamada aos vellos e aos novos, os seus compañeiros, para que se reúnan con el e a ver como poden facer isto. Reúnese en Coruxo, nunha casa daquela, bueno, que ten un salto grande, daquela xa estaba casado con Evelina, que era filla do notario do barco de Valdeorras, polo tanto, supoño que xa tenía un pouco máis de diñeiro e veraneaban en Coruxo. E ali, en Coruxo, pois, reúnese con varias xente,
galeguista, chamou a todos, según dixo el, algúns non acudiron e outros si acudiron. Acoden a chamada, seguramente que me quedo con, sin decir algún, Otero Pedrallo, Enrique Peinador, o de Mondariz, Ramón Priñeiro, pero máis tarde, Darío Álvarez Blázquez, Xosé Gómez Román, Luís Viñas, temos aquí a filla de Luís Viñas, tamén estaba naquela reunión e participa na fundación do partido galeguista, ou intentan reunirse, teñen algunhas xuntanzas, logo deciden chamar a Ramón Piñeiro, que estaba na súa aldea, alá en Láncara, para que faga un pouco de aligazón e viaxe, porque non estaba vixiado, para que viaxe por Galicia e fale co resto da xente para reconstituir o partido. Bueno, non vos vou contar eso, está contado, sabedes o que pasou, cando Ramón Piñeiro volve de París e dos contactos cos exiliados, pois colleno en Madrid e méteno na cadea. O cal, pois, é un fracaso. Podían, nese momento, pois, decir, bueno, pois, vamos para casa a ler, que é o que nos gusta e acabouse todo, pero non. Non sei se foi iniciativa de Capa de Riego, pero supoño que sí, que era argallaba, pois hai que montar un editorial e facer unha revista porque é importante manter a lingua e darlle prestixio, non podemos agora deixarnos vencer. Volve a chamar xa a mesma xente coa que quería montar o partido, volvense a reunir e, claro, necesitan cartos para eso. E aí recorren, ou polo menos eles axudan, son os Fernández, Antonio Fernández, o fundador de Celtia, de Pescanova, esta xente de Lugo, que tiña varias empresas, e eles e outro empresario lugués, Álvaro Gil, dan diñeiro para empezar a montar e coller a licencia e todas esas cousas que había que facer la editorial, que logo será a Editorial Galaxia, e a revista Grial. O primeiro atranco, isto non vai a ser unha cousa fácil, o primeiro atranco pois xa o teñen na revista, que se funda o mesmo ano da editorial, 1950. Era unha revista monográfica que querían para ir sacando os grandes autores, unha está dedicada a Rosalía, a Pondal, outra é sobre economía galega, e aí xa encontran coa censura, non lle deixan publicar, creo que foi a de Economía, a revista de Economía, impídenlle a publicación e cesan, non volve a publicarse ata o ano 63. No ano 63, que é o ano da Fundación Penzol, volve a inténtano de novo e sacan xa a revista Grial noutro formato, unha revista trimestral e unha revista de cultura, con artigos de diferentes clases, non monográficos. Ben, todo isto, así dito rápido, é para decirvos que cando eu cheguei a Vigo no ano 69 e coñecín personalmente a Fernández de Riego, tiña 56 anos e 38 de militancia polo engrandecimento da lingua e da cultura galega, quitando os 3 que estivo na guerra. Pois eu non sabía nada quen era este señor, non coñecía nada de todo este pasado. A pesar, e sempre o comento coas miñas compañeiras, de ser alumna no Instituto de Antonio Fraguas o mesmo ano, no ano 63, en que se crea o Día das Letras Galegas, en que se funda a Editorial Galaxia, en que crean a revista Grial. Bueno, pois non dixo nada. Eu preguntei a varias amigas, estábamos estudiando no Instituto Femenino en Santiago, na Rosalía Castro, si elas oíran falar nada.
nada de nada. Logo fixen 2 cursos de Lingua e Literatura Galega na Universidade, con Carballo Calero tampouco, nada. Carballo mandábanos ler algún artigo así de Grial e sabía que existía a revista, pero máis nada. Así que cando eu o coñecín personalmente, solo levaba, fun a Penzol, inducida por Ramón Piñeiro. Eu fun das da camilla, algúns pois saben desta idea da camilla de Piñeiro. Piñeiro estaba en Santiago, a partir de cando saliu da cadea, pois instalouse nun piso de García Sabel en Santiago e o que facía era recolectar a xente que lle parecía que tiña madeira para galeguizala. E a min levoume a camilla de Paco Rodríguez Carlos Casares, que era do meu curso, e díxome, claro, eu participaba en cousas e falábamos, entón tens que vir a coñecer a este personaxe. Ala fun, efectivamente, como outros, pois quedei seducida polo personaxe, e cando lle dixen que viña para Vigo, no ano 69, díxome, tes que ir onde a Paco, tes que ir ali, porque el vai che abrir as portas de Galaxia, vas poder comprar o que queiras, e dixen, o dicionario, porque nós traballábamos, eu quedei un ano na universidade, traballando no seminario de lingüística con Constantino García, e ali manexábamos moito o dicionario galego-castelán de Eladio Rodríguez, en 3 volumes. Entón eu quería comprar ese dicionario. E dixo, sí, ti pides yo a Paco, e ali fun. Entón, teño aínda a imaxe de Don Paco, que se me aparece por primeira vez enmarcada nun espazo penumbroso que era a antiga biblioteca da Penzol, que estaba en Policarpo Sanz, moitos de vos coñecerédela. Ele estaba sentado no contraluz da ventá, o piso era un entrechán, entón non había moita luz, era unha casa desas magníficas dali de Policarpo Sanz. Estaba contra a ventá, diante dunha mesa moi ordenada, e estaba flanqueado da dereita polas vidrieras con libros da biblioteca, e do outro lado tiña a máquina de escribir e un arquivador de metal coa cabeza, bueno, co rostro grabado de Fermín Penzol, que podedes ver agora na exposición que hai na Casa da Cultura. Está ali o rostro este do Penzol, que eu vin por primeira vez ao lado de Del Riego. Era un serán de chuva do mes de outubro do ano 69, e conteille, veño de parte de Don Ramón, e quería comprar o dicionario enciclopédico. El chamou a Galaxia, eu fun a Galaxia, tanto desconto me fixeron no dicionario que comprei os primeiros 25 exemplares de Grial, todos os que se publicaran hasta ese momento. E ainda me sobrou o diñeiro e comprei uns libros máis. É dicir que quedei encantada, pero que me fixeran o 45%, algo así, de desconto. E fun chea de libros, foron os primeiros libros, non os primeiros libros en galego, porque xa en Santiago tuveran que comprar, pero sí foi un fondo importante para iniciar a miña biblioteca. Da man de Don Paco sairían hasta o número 100, como sabedes. El dirixiu a revista Grial hasta o número 100, faltabanlle 75 números. Ben, despois Don Paco díxome, ven por aquí cando queiras, xa ves, se necesitas libros ou que sexa. E eu, con esa disculpa ou con outra, fun por ali a mirar, a ver o que había, e ali encontrei xente moi interesante para mí nese momento. Coñecín a Cunqueiro, coñecín a Fermín Penzol, a súa muller Blanquita, a un personaxe que parecía un frade que polo visto era
un filósofo brasileiro, Agostinho da Silva, o Gonzalo fai así. Bueno, coñecín a xente que pasaba por ali. Son eses os que recordo. Por exemplo, o Otero Pedrallo conocío en Santiago de alguna conferencia que fora, pero non o vin por a Blanco Amor, sí, Blanco Amor, cando viña de Argentina, tamén estaba ali e era un personaxe simpático. Ali tamén estaban daquela Méndez Ferrín, que estaba traballando na tese, e Xoana Torres, que iba a axudar a Paco polas tardes a poñerlle os tejuelos, non sei como se din en galego, os libros. Pero ele xa os coñecía, os dous, xa estuvera na casa de Xoana, con Ferrín xa o coñecera en Santiago. Bueno, foi unha maneira tamén de falar con eles, é dicir, que nese momento a Penzol era como un cenáculo onde se podía ir, falar, conversar, coñecer xente. Recordo perfectamente os que iban, estaban así ao rededor da mesa de Paco. El non paraba de corrixir os textos, a veces escribía a máquina e interviña de vez en cando, pero a conversa levábana os que ian por ali. Eu escoitaba e parecíame aquelo un privilexio de coñecer nomes, falaban de Risco, falaban de Bóveda, falaban de xente que eu para nada coñecía. Algúns pasáronme porque como non tiña referente deles, pois non cheguei a saber que había detrás. Despois preguntaba a Casares, mira, e quen falaron deste, quen é? Entón, Casares decíame, pois é este outro. Ben, era moi emocionante realmente oír estas conversas. Non vos vou dicir que foi a Penzol. A Penzol, para a miña xeración, foi un lugar importantísimo de cultura, de coñecimento de xente, de galeguismo, é dicir, de que todos aqueles que tiñamos un pouco unha espita, non? De que queríamos facer cousas, pois ali aprendemos moito. Excuso decirvos que logo Ferrín pois chamoume un día e díxome, bueno, mira, tes que meterte nunha célula de ASPG que había en Vigo. E ali xa me enganchei na clandestinidade. Polas noites reuníamonos unha vez a semana en distintas casas de Vigo. É dicir, que aí empecé tamén a militar xa dunha maneira un pouco máis política e máis seria. Eu diría que foron varios os escritores e escritoras que na década dos anos 50, 60 e 70 que publican libros gracias, polo menos xestionados, polo que se sabe, por Del Riego. Pois mira, Celso Emilio Ferreiro, Álvaro Cunqueiro, Xoana Torres, Franco Grande, Mario Sequeizán, Xosé Luis Méndez Ferrín, os libros primeiros deles saíron das súas mans. Están no catálogo dos primeiros anos de Galaxia. É dicir, que Don Paco foi un elo indiscutible entre a xeración a xeración pasada, e a xente. Eu falo da miña xeración, se queredes unha xeración ampla, de 25 anos, porque hai que empezar por aqueles que naceron xa nos anos 30, eu xa medianos os 40, entonces a xeración é longa, pero toda esa xente que veu despois e que non participou na guerra, pois as súas publicacións e todo o que aprenderon ten moita importancia, ten moito que ver o Paco de Riego. E ademais o seu magisterio non foi só nas letras, estendeuse a todas as persoas e ámbitos diversos. Os pintores tamén pasaban por ali, tamén el tiña que decir. É dicir, que todas aquelas persoas unidas polo sentimento de sermos unha comunidade humana e territorial diferenciada, de sermos Galicia, bebimos moito no magisterio de Paco de Riego. Unha mostra é este suplemento que sae no ano 93,
cando celebramos o 80 aniversario de Paco del Riego. Non me acordaba xa, pero estuve folleando e fixádevos neste suplemento do Faro, que xa o 16 de xaneiro do 93, ademais de Xulián Maure e máis eu, está Xoana Torres, o poeta Salvador García Bodaño, que acaba de morrer, Méndez Ferrín, Antón Santamarina, Vítor Freixanes, Franco Grande, Carmen Ríos Panixe, María Xosé Queizán, etc. Outras 3 ou 4 persoas máis. Todas, vamos a poñer da miña xeración. Da xeración de Paco están só Filgueira Valverde e Antonio Fragas. Son os únicos que están. Eu creo que don Paco, terías que ir a controlando, non mellora o tempo, que don Paco foi o de toda a súa xeración o que entendeu mellor a xeración seguinte. Era un home vitalista, que tamén podemos falar deso, do que lle gustaba comer e outras cousas, e entendía moi ben a xente moza. Eu creo que sin a súa axuda moitos dos nosos traballos non existirían. Nun momento determinado, o Xosé Manuel Beiras chámao porque quere crear o PSG. E ele comprométese con Beiras na creación, que despois, saben moitos daqui, foi un fracaso. Pero iso xa o creoulle problemas, digámoslo así, con Ramón Piñeiro e con García Sabel. A idea de Piñeiro era que o galeguismo tiña que meterse en todos os partidos, no Partido Comunista, no Socialista, e non crear un novo partido. Esa era a idea de Piñeiro. Era un home moi teimudo. Beiras e a parte da súa xeración, Manolo Camaño, Darío Mario Orjales, pois non pensaron que era o momento de crear un partido galeguista de carácter socialista, o PSG. Bueno, lamentablemente fracasou. E curiosamente, pouco antes de cumprir, fixadevos, Ferrín era un admirador de Paco, é dicir, que a primeira UPG, a UPG primeira, tiña a Paco tamén como referente. Xa outro día se dixo aquí que había reunións da UPG na Penzol, detrás das estanterías, e ali se guardaba a documentación, non a seguinte. A seguinte, quero dicir, cando Ferrín deixa a UPG rompe con Galaxia. Galaxia son os traidores, os de Galaxia foise creando esta idea de que eran culturalistas, de que había que romper con eles. E pouco antes de cumprir os 95 anos, nunha entrevista que lle fixeron, apareceume transcrita nun xornal, que non sei cal é, a pregunta dun xornalista: quédalle algo por facer, don Francisco? El di: eu creo que xa fixen todo. Fun das mocidades de Galicia, do Partido Galeguista, non me beneficiei de nada e nunca tive un posto público, pagado, digo. Cando veu a transición, chegou xente nova e seica están inventando Galicia. Nós non a vivimos, empezan a vivila agora. Hai unha Galicia real, según eles, que é esta, e hai outra, a histórica, que cando convén se recorre a ela, pero parece que Galicia como nacionalidade non existe. Os que traballamos antes xa non contamos. A miña política decepcionoume moito no seu proceso. Eu era un idealista pragmático, pero hoxe a política é outra cousa que eu non entendo. É dicir, nesta idade, don Paco estaba molesto, estaba fastidiado porque os nacionalistas daquela, o bloque que se creou por estes anos, non contaban con el para nada. Incluso, pois eso, chegabanlle rumores de que
eles se consideraban uns traidores e que non fixeran o que tiñan que facer, que era, pois, continuar co Partido Galeguista. E, sobre todo, bueno, non vimos entrar agora, pero con que lle decían desde América, os exiliados, porque aí hubo un problema tamén de ruptura, porque os de América querían que se mantivese o partido e que loitasen por eso. En 1990 publica o Dicionario de Escritores de Lingua Galega e aí estamos todos, é dicir, a xenerosidade de Paco é tanta que collía a todos aqueles que escribíamos un artigo ou dous, ali estamos e sentíamos moi recoñecidos porque figurábamos no Dicionario de Escritores. E o mesmo pasou coa xeración Galaxia. Cando escribe este libro, ele escribe un libro que se chama así, Xeración Galaxia, pois aparecemos moitos que realmente non fixemos e moitas que non fixemos nada. Hasta aquí, pois, foi o que eu quixen decir de don Paco que influiu a miña xeración, que a miña xeración lle debe moito. Se me dixeran que crees ou que viches de valores, de grandes valores neste home, pois eu diría que, en primeiro lugar, a potencia vital que mostraba no traballo e que mantivo ata pouco antes de morrer. Era increíble, cando iba á súa casa, estaba escribindo, non vía nada, estaba prácticamente cego, e con unha lupa iba poñendo así e iba escribindo, porque tiña que continuar mandando artigos a Voz de Galicia, foi no último xornal que ele escribiu, pero tamén para outras periódicos que lle pedían. En segundo lugar, diría o seu espírito aberto nas relacións humanas e na cultura universal. E en terceiro lugar, a fidelidade ao grupo, os vellos compañeiros a quen defendía a veces contra o que parecía indefendible. E isto, sobre o que escribín, pois 5 folios máis, vamos resumir pronto, porque xa vexo aquí que pasou casi unha hora. No, ainda non. Ainda non, bueno. A potencia vital que mostraba no traballo, xa co que dixen e co que sabedes por aí, creo que sobre ese aspecto abonda, non? Xa, se acaso algo que non dixen, que despois de volver de Madrid, o primeiro acto que fai en defensa de Galicia é subirse ao balcón do Concello de Lourenzá o ano 1931, acababa a República, pois iniciárase en abril, e o Día da Patria, o 25 de xullo, el escribe un discurso, súbese ao balcón do Concello de Lourenzán, iza a bandeira galega e fala para a xente que non sei como se reuniu ali ou que ao oído falar viñeron para ali. Bueno, ele era, claro, o neto do gran vendedor, tiñan os avós, tiñan un comercio, os avós maternos, os del Riego, tiñan un comercio de tecidos, entonces eran xente importante. El botou ali un discurso, ten moitísima repercusión na comarca, e logo o Álvaro Cunqueiro imítao e fai o mesmo no de Mondoñedo. Este foi o primeiro acto, pero bueno, para un rapaz de 18 anos é moi curioso, non? Que teña esa iniciativa, dá un pouco a idea de como era este personaxe. Logo, pois xa falamos de Compostela e de todo o que fixo e como se metía en mil cousas. Outro dos episodios importantes xa en Vigo, no ano 1947 iniciase na BBC de Londres un programa en lingua galega
que promovido por Plácido Castro, outro personaxe ao que hai que darlle as letras galegas algún día, porque non escribiu moito, pero traduciu para o galego e fixo fora de Galicia moita propaganda sobre o país. Bueno, pois el, no ano 47, que estaba exiliado tamén en Londres, pois fai un programa, bueno, terrible, exiliado, e ademais o pai quitaronlle, era un empresario importante de Ribadeo, e quitaronlle os falanxistas todas as súas empresas, e bueno, deixáronos a familia en moi mal estado. Pois inicia un programa de lingua galega que, ademais de dar noticias sobre Galicia, sobre o que pasaba por aquí, tamén daban información sobre a literatura, sobre a historia de Galicia. Este programa dura 9 anos, remata no 56, e un dos corresponsais do programa en Galicia foi Fernández del Riego, que participa en 12 sesións dos 83 programas que se emitiran. 11 deles foron directamente na voz de Plácido Castro, outros pasáballo a outros galegos que estaban tamén en Londres. Del Riego coordina a xente de todo Galicia menos os de Ourense. Os de Ourense estaban coordinados por un mestre, Leuter González Salgado, pero el, ao resto de Galicia, recolle os artigos e cousas para que sexan lidos pola BBC. Bueno, moi importante cando non tiñamos voz nin voto en lingua galega. E é curioso que non se arreda ante o medo da policía político-social. El tira pa diante e co seu pseudónimo máis querido, Salvador Lorenzana, ou cos de Cosme Barreiros, Adrián Solovio, Adrián Soutelo, co seu propio nome, pois manda artigos para varios xornais e revistas galegas. E logo é importante tamén que La Noche, un periódico nocturno, así se chama, pero diario en Santiago, que dirixía un vasco, un tal Goñi, e traballaba ali Borobó. Como era o nome de Borobó? Borobó era o pseudónimo, bueno, xa o diremos. Borobó era galeguista tamén, e encárgalle artigos a Del Riego, que el publica ali entre os anos 1947 e 49. E no 49 créase un suplemento que vai dirixir Del Riego con Xaime Isla e con Manuel Beiras, o pai de Xosé Manuel. Un suplemento semanal bilingüe sobre temas culturais e industrias de Galicia. Foi suspendido xa un ano despois, no 50, por presións. O pobre do director, o Goñi, díxolle que non podía seguir porque a policía estaba detrás del polo que se decía. Ben, neste ano hai unha curiosa anécdota. Debía ser tan grande o número de artigos difundidos, espallados por Paco, co pseudónimo de Salvador Lorenzana, que o 9 de maio de 1948 o presidente daquela da Academia Galega, Manuel Casás, escríbelle a Otero Pedrallo unha carta na que fala das candidaturas que se poden facer para que ingresen novos membros na Academia. En un poscrito dille: vista esa buena labor que viene realizando el escritor Salvador Lorenzana, pensamos que pudiera nombrársele correspondiente. Ten dúbidas se é ese o nome propio do autor e di: ¿es así su nombre o es un seudónimo? Díganoslo usted, y si tiene el placer en ello,
suscriba la oportuna propuesta. Por suposto, Otero Pedrallo sabía quen era Salvador Lorenzana e acolle moi ben a proposta. Ingresa no ano 48 como corresponsal e tardará anos hasta o ano 1960 que ingresa como académico de número. Máis cousas, o vou rematando. Estamos dentro do tempo, pero, bueno, estamos rematando agora. Ben, remato pronto. No ano 1949 publica o seu primeiro libro, que é un libro de artigos. Titula Cos ollos no noso espírito. Publícase en Buenos Aires despois de gañar un premio que lle dá o Centro Galego. Con todo, o que fixo ata ese momento é moi importante o que fixo, que publicou na revista Grial. Na revista Grial, el era o factotum. Mandábanlle os artigos manuscritos, moitos deles, algúns a máquina, el pasábaos a máquina, correxía e mandábaos para maquetar. Pero cando a revista lle faltaban artigos, escribía el co seu nome, co nome de Salvador Lorenzana, co nome de Cosme Barreiros. Si vedes a colección de Grial, sobre todo o Rego da Cultura, que era sobre noticias, veredes os seus pseudónimos en todos os exemplares da revista. É dicir, que fixo un traballo increíble, increíble. Esa revista foi moi importante, hoxe xa non é tanto, porque hai outras, pero daquela que era única, espallábase por toda Galicia, e non só por aquí, por todas as universidades do exilio, a donde había xente, galegos, que querían recibila, pois mandábala. Iba Paco, el griego, a levala, que estaba ali cerca de Galaxia, a correos, a levar as revistas. É dicir, que fixo un traballo increíble. E non só aquí, tamén habería que citar Galicia Emigrante, que fundou Luis Seoane, na Argentina, no ano 54. Pois tamén Salvador Lorenzana, Cosme Barreiros e todos os seus pseudónimos aparecen aí en cantidad de crónicas, de notas biográficas. É dicir, que cubría os espacios da revista que non chegaban a cubrir os exiliados. E con isto creo que podo rematar, na revista Vieiros, que funda Delgado Gurriarán en 1959 en México, no primeiro número, Salvador Lorenzana publica un artigo titulado Presencia da nosa cultura, no que di: todos cantos traballan no mundo da cultura galega, os que exercen un liderado intelectual e os modestos obreiros do espírito teñen plena conciencia de que están servindo axeitadamente a mentalidade social da que son membros integrantes. Esa integración social de Galicia foi sempre a meta da maior parte dos traballos que nos deixou don Paco, pero ahora recordei algo que ven a continuación e que quero decir. E é que, aparte de todos os traballos, de que había que facer unha historia da literatura, porque non había historia da literatura, que había que facer unha escolma de poesía que non a había, e que en Galaxia sabían que era moi importante para prestixiar unha lingua ter estes dos manuais, pois fixo Paco. Escribiu unha historia da literatura galega, en galego, pero non lle deixaron publicar. No ano 51 tuvo que traducila ao castelán. Publica en castelán e logo xa no ano 71 saca unha segunda edición en galego. E o mesmo sucede con unha antoloxía da poesía.
proxecta unha antoloxía de poesía en 4 volumes. 2 vai nos facer Xosé María Álvarez Blázquez e 2 fainos el. O primeiro publicou el, que é sobre os contemporáneos. E logo fai el no ano 55, fai outro no 57, bueno, publica sobre o 19. Os medievais e dos anos escuros fainos Álvarez Blázquez. Quero decir que esa antoloxía, que para moitos algúns dos que estamos aquí, foi fundamental porque non había nada e bueno, nela coñecimos a moitos autores. Tamén é importante porque Del Riego marca un criterio e nesta antoloxía só van estar aqueles autores que escriban en galego. Ainda que sean galegos, se escriben en castelán non van estar na antoloxía. E segundo, só van estar aqueles que fagan unha poesía moderna, unha poesía vanguardista. Non van estar os que sigan facendo poesía costumista e da paisaxe. Non sei se tivo problemas, supoño que tería, porque nese momento facíase moita poesía costumista, pero polo menos sentou xa un modelo de que cal era o tipo de poesía. Publicou poesías que estaban inéditas, entre outras aparecen dúas mulleres, Luz Pozo e Xoana Torres. Foron as dúas que escolleu. Nada máis xa para finalizar o meu epílogo, si que o vou ler, que di que despois das pinceladas baseadas nas características de Don Paco, quero engadir, supoño que casi todos o sabedes, pero esta singular iniciativa que vimos celebrando desde 1963, que este ano o ten a él como figura, foi unha creación del. El entrou na Academia no 60, pois cando no 63 que se cumplía o centenario da publicación de Cantares Gallegos, este home di é unha oportunidade para celebrar o centenario e instituir un día para as letras galegas. A Academia acepta e a partir do ano 63, que se lle dedica a Rosalía Castro, todos os anos se vai escollendo a un autor ou autora para dedicarlle as letras galegas. Este home que pasou 80 anos sostendo facho recollido dos galeguistas de preguerra para entregárnolo a nós, foi decisivo na nosa formación, como dixen, como para él foi decisiva a xeración nós. Calquera pode ver na historia do galeguismo político de Xusto Beramendi, de Provincia a Nación, como Del Riego é un dos escritores con maior número de referencias na bibliografía e unha das persoas con maior presenza na obra. Cítao dúcias de veces, desde a páxina 11 a páxina 1106. En definitiva, Del Riego foi unha peza clave na arquitectura cultural e política de Galicia e debe ter un lugar destacado nas futuras historias de nós.